intensas. Benvidas, benvidos e benvides a Intensas, onde sentir é político, emoción, lingua e feminismo. Hoxe é 25 de novembro. Bueno, estamos grabando o 25 de novembro cando nos coitedes, non será, pero bueno, hoxe é unha data moi importante para nosotras, era super necesario facer un especial sobre este día. Obviamente nos gustaría tocar todos os tipos de violencia, pero non vai a ser posible, así que bueno, pues vamos a tocar un catro patas e nada, darvos ánimos a todas porque sabemos que un día que revolve é un día de reivindicar, pero bueno, tamén un día de sentir dor. Hoxe, neste especial 25, queremos comezar situando un contexto, non? Para que se saibades do que imos falar, porque temos dúas convidadas de luxo e un equipo estupendo, por suposto. Vou a dar unhas cifras para contextualizar e que saibades do que imos falar. No Estado español, no que vai de ano, superamos de novo os 50 feminicidios. E dende que existen rexistros oficiais, máis de 1.200 mulleres foron asasinadas. En Galicia, a realidade tampouco é allea, especialmente nos territorios rurais, como non iba a ser outra forma, non? Descoñecemento, medo e vergoña. Iso puiden comprobar no traballo de fin de mestrado que fixen sobre comunicación e violencias machistas no rural, que foi alucinante o descoñecemento, o medo que dirán. Por eso temos que seguir loitando e dándolle voz ás mulleres, pero as mulleres do rural e as mulleres que están solas teñen que escoitarnos e teñen que saber que non están soas, como acabo de decir. Sobre o rural, os datos son especialmente duros. Máis da metade dos feminicidios de 2024 ocorreron en municipios rurais. E sabemos que nas localidades máis pequenas, de menos de 2.000 habitantes, só o 66,9% das víctimas chegan a denunciar, fronte ao 83% nas cidades. Aquí poderíamos abrir outro melón que sería denunciar ou non denunciar, pero bueno, hoxe non tonca. Unha que estivo aí con corpo, poñendo a voz, neste momento diría que o faría de outra forma. Entonces, bueno, hoxe non tocaremos ese melón, que dá para outro momento, pero a violencia institucional tamén mata. O panorama da violencia sexual é igual de preocupante. As agresións aumentan e a maioría non se denuncia. Por qué? Segundo o informe da mocidade en España, Injuve 2024, o 98% da mocidade usa internet a diario e máis do 90% relaciónase a través das redes sociais. Isto é un dato a ter en conta para que poñamos o foco nas redes, poñamos o foco nos medios, poñamos o foco na forma de relacionarse nesta nova etapa. Donde nosotras vivimos violencias de outras formas, a mocidade as está vivindo a través de internet. Acoso, control, difusión non consentida, extorsión. O 66% de ciberdelincuencia sexual no Estado español son mulleres. Que sorpresa. En Galicia, os CIN alertan do aumento constante do control digital, da chantaxe con imaxes e o acoso entre adolescentes. Ao mesmo tempo, o machismo adoptou formas propias da linguaxe digital, como digo, memes, humor, ironía, supostas opinións razonables, non hai nada máis que ver certos perfis de TikTok, e a reacción neomachista, discursos de odio que circulan disfrazados de normalidade e que encaixan co lógica dos algoritmos, que, por desgracia, premian aquilo que crea polémica. Bueno, as mulleres estamos moi acostumadas que en Instagram ensinas un pezón e xa tes a conta bloqueada, pero os homes fan o que queren e din barbaridades como que significa ser unha boa muller,
non sei que opinades, pero que significa ser unha boa muller ou unha boa víctima. Non podemos falar de 25 anos sen falar disto. A violencia non se reproduce só no corpo. Reprodúcese tamén na linguaxe, como digo, nos vídeos, nos comentarios e nos silencios. A desigualdade tampouco afecta a todas por igual. Isto, aquí sí que hai que poñer o foco. Preto do 34% das víctimas de feminicidio desde 2003 foron mulleres migrantes. E máis do 60% deles declaran ter sufrido violencia no Estado español. No caso das mulleres trans, especialmente as que viven en precariedade ou discriminación múltiple, a exposición á violencia física, psicolóxica e institucional é moito maior. Debemos loitar de forma interseccional. Sen esta mirada non hai un feminismo donde se nos incluya a todas. Debe ser un feminismo de clase para 99%, non para 1% das privilexiadas. En Galicia, a falta de datos desagregados é tamén unha forma de violencia estrutural. Aquilo que non se mide, non se protexe. Entón, como vamos a protexer as mulleres que reciben triple violencia por ser migrantes, por ser trans, por ser discas? Como facemos se non poñemos o foco aí? Con todo isto en riba da mesa, abrimos a conversa. Rural, educación sexual, consentimento, red flags e futuro. Intentaremos tocar un poquinho cada tema, pero a ver o que nos dá tempo. Bueno, hoxe temos connosco a dúas mulleres que, dende logo, a unha teño un cariño porque a coñezo dende hai 10 anos e me parece unha muller maravillosa, e outra coñecina a través das redes que para min é un referente a día de hoxe para escoitala falar, para seguila. Bueno, xa vos presento agora. Unha delas é Pilar Candocia, que foi concelleira aquí en Ames, é un referente feminista e impulsou proxectos a través do comunitario. Ela cree na rede, cree no compañerismo, cree en traballar todas xuntas. Se mulleres como ela, nosoutras, igual non estaríamos hoxe aquí. Moitas grazas, Pilar. E tamén está con nós, pero bueno, está a través do teléfono, Mara Mariño, que a podedes seguir a través do seu Instagram, Meeting Mara, moi recomendable de verdade, xornalista, sexóloga, escritora e activista feminista. Divulga nas redes sociais sobre sexualidade e relacións con perspectiva de xénero, entre outras moitas cousas. E escribiu o libro, que tamén os recomendamos moito, e logo Miriam falarános un pouco del, Todo lo que mi novio debe saber sobre feminismo. Bueno, benvidas, que tal? Hola, moi ben. Bueno, moitísimas gracias por esta super presentación. Está claro que non fagades moito caso porque é o cariño que fala neste caso, o mesmo cariño que teño a ela. Coincidimos aí intentando buscar unha forma distinta de organización para loitar por un mundo mellor. A forma distinta non foi posible, pero seguimos loitando por un mundo mellor, cada quen donde pode, ¿no? Bueno, estou encantada de estar aquí, encántame o título de Intensas, decía antes a Sara, porque é o título de un libro que adoro, que para min é un libro referencia, de Ana Requena, Intensas, chamase así, e é un libro que, bueno, logo vamos a ir, cando na conversa seguro que vai sair algunhas cousas onde podo facer algunha referencia a él, que está estupendo e que vos recomendo se non o leestes, Boas, Mara, nos estás aí, nos escoitas, benvida. Hola, sí, ¿qué tal? Bueno, muchísimas gracias por recibirme hoy en vuestro espacio y me encanta estar compartiendo contigo y con Pilar este ratito, porque como tú dices, nos conocemos de redes sociales, pero creo que también estamos viendo que gracias a Internet las mujeres podemos ponernos en contacto, podemos crear redes y que se haya dado esta conexión Madrid-Galicia es que me parece, vamos, una fantasía completa. ¿Verdad? Así que gracias y muy honrada de estar participando aquí. O lado bo das redes tamén é que podemos tecer comunidade de outra maneira. Intensas é un programa mensual, pero estamos intentando crear comunidade a través delas porque ao final temos que estar todas, todos e todes a unha. Bueno, vamos a empezar un pouco ca entrevista. Mara, empezamos contigo. Desde a túa mirada, a túa experiencia, que o máis se repite cando falamos de violencias que se ven ou non se nomean? Pues creo que ahora estamos en un buen momento gracias a los avances del feminismo, se están hablando más de estos temas y vemos que tanto las agresiones sexuales como los feminicidios, como violencias que a lo mejor pasan un poco más desapercibidas, están provocando esa indignación, ese consenso,
pero sí que es verdad que queda mucho trabajo como para identificar las que son más sutiles, pues de cosas que van desde comentarios destructivos sobre el aspecto, sobre si se es una buena madre o pareja, coacciones que vemos en el ámbito de las relaciones, mecanismos de control que ahora están proliferando gracias a los dispositivos digitales que no dejan huellas, como las aplicaciones de seguimiento. Entonces, bueno, creo que como esto a lo mejor todavía no se etiqueta bajo el paraguas de la violencia, tiene un efecto un poco demoledor porque no nos han educado en identificarlas y a lo mejor por los productos culturales que consumimos las vemos incluso como algo deseable o algo positivo. Exacto. Pilar, vamos a ver a túa perspectiva, xa que vivimos un ámbito un pouco rural, é dicir, que consecuencias, que creo que é algo superimportante, ten a falta de transporte neste entorno? Porque Galicia, ao final, como digo sempre, non podemos loitar da mesma forma en Galicia que en Andalucía, que en Cataluña. É dicir, cada territorio ten as súas singularidades, non? E en Galicia o transporte é algo a ter en conta. Sí, a ver, non ter transporte significa estar illada, non? E en moitos casos, se estás illada e encima te están maltratando e tes un problema de acoso, pois é evidente que se amplifica o problema, non? Pero, bueno, eu no noso entorno non creo que eso sexa o problema máis grave que temos, non? Porque é certo que hai zonas que non teñen transporte, toda a zona, o sea, teñen transporte, pero digamos que moi limitado en horario, non? Pero tamén é certo que cambiou moito a población do rural e que agora é población urbana que vive no rural en ambas, o sea, nas aldeas vive moita población urbana, é dicir, que traballa en Santiago e que vive aquí e que, por lo tanto, se move a diario. Non é un problema, non é o illamento, digamos, non é o maior problema co que nos topamos, aínda que sí, efectivamente, tamén temos en algún outro contexto, non? Como grupos como de Castiñeiro do Lobo, non sei se coñecedes, que é unha zona donde vive un grupo de xente que vive en casetos así e tal, e aí hai un grado de violencia grande que non temos como moi ben tratado e moi identificado, ainda que sí que é certo que desde os servicios sociais e desde o CIN se atende, pero bueno, quero decirte que aí non chegamos os feministas, non? Aí non se chega desde outros puntos de vista. Eu me centraría en Ames, me centraría máis na mocidade. Creo que hai os problemas nos centros de ensino, hai problemas graves, sigue habendo problemas graves. Xa sabía cando estou o meu fillo, e o meu fillo ten agora 24 anos, non? Bueno, unha directora, eu creo que é violencia institucional clarísima, unha directora que lle di a unha nena que si te pegaron en el culo non traigas esa ropa, non claro. É nada máis que falar, é dicir, é moi evidente, non? E eso está aí, eso estivo aí, eso xerou que fixéramos un grupo de pais e nais que nos rebeláramos contra eso e que se cambiara un pouco a situación, pero bueno, eu diría que estamos nun momento complexo, que estou con Mara, perdón, que non me lembro o teu nome, Mara, estou con Mara en que efectivamente falta moito por identificar, pero é moi importante poñerlle nome ás cousas, o que non ten nome non existe, o sabemos moi ben as feministas. Entonces, agora por fin falamos de violencia nas redes e falamos de violencia digital, que como se denomina, non? Que hasta agora as feministas miramos para outro lado e vamos con un pouco de retraso, e creo que hai que empezar a traballar moito nese ámbito, porque é o ámbito que chega a mocidade, por eso quería poñer aí tanto rural como urbana, eso sí que unifica, vale? E aí quería poñer aí un pouco acento, porque creo que é onde hai que traballar máis e onde te encontras con rapazas que consideran normais cousas moi terribles, non? Como que o teu mozo te controle o móvil, ou que con quen falas, ou onde estás, ou como vas vestida, ou demais, non? E falta moito traballo para facer nos centros de ensino, para empezar, porque o profesorado non está formado, e se non está formado o profesorado, esa é a primeira falta que hai, non? Segundo, porque a Xunta de Galicia está permitindo que profesores que foron denunciados por acosos clarísimos sigan aí.
sigan aí. E entonces, claro, denunciados por familias, denunciados polo centro, denunciados por diversas tal, e siguen aí. Entonces, claro, creo que é moi importante o foco onde estás poñendo, non? Que ao final sempre falamos, non, de que o patriarcado é algo estrutural e que unha forma, non, de romper con iso, de rachar con iso, sería unha educación, non, nas escolas, dende que son moi novos e moi novas e moi noves, porque senón non ten moito sentido, non? Porque logo cambiar a mirada é máis complicado e o vemos a partir dos homes, os amigos de noso querido presidente que se incomodan, non, co que decimos. Mara, que consecuencias reais ten non falar do consentimento? Pues, a ver, es que no es solo no hablar de ello, sino que también tenemos ahora mismo influencias de plataformas que están diluyendo el concepto del consentimiento por completo. Entonces, todo esto contribuye a que se genere esta idea en la mente de los chavales de que con un sí ya está, que si esa persona ha aceptado a ir a tu casa o que tú vayas a la suya, pues ya es suficiente, y de alguna manera está liberándoles de la responsabilidad que es ir leyendo a la otra persona en cualquier encuentro sexual, porque al final el consentimiento puede retirarse en cualquier momento y por cualquier razón, y no es simplemente decir sí, ya está. O sea, hay una serie de gestos, hay una comunicación no verbal que tenemos que aprender a identificar, y eso forma parte de la educación sexual que, por desgracia, no solo no se está recibiendo, sino que se ha visto sustituida por una pornografía completamente salvaje que educa en la violencia, por estas plataformas donde se pueden consumir los cuerpos de las mujeres que les genera la idea de que lo único que importa es su deseo. Y entonces creo que esto es como uno de los mayores problemas que estamos teniendo en cuanto al consentimiento se refiere. Claro, vi nas redes un vídeo que subiche sobre OnlyFans que me pareceu super interesante, non? Que ao final a mocidade non aprende dende aí e non entende, non, o que a sexualidade en sí, que aprende dunha maneira bastante macabra, por explicar de alguna forma, e que os coidados perdense moito nesa lectura e que as familias e o profesorado que deberían ter un papel pero fundamental, ter moito ollo de onde sacan os contidos e de onde aprenden. Dicir, vos vou a lanzar unha pregunta as dúas para contestar menos de un minuto porque nos estendimos moito e falamos o de 4 pinceladas. Que red flags vedes máis a miúdo? É dicir, decirlle a xente que liñas vermellas, pois por aquí non pasamos. ¿Empieza yo o empieza Pilar? Empieza a ti, Mara, así penso. Muy bien. Pues yo creo que veo una red flag social muy grande en cuanto a las clientas que me encuentro en las sesiones de sexología, porque siempre vienen chicas con sus problemas de pareja o con sus problemas de intimidad. Ellos es muy raro que vengan a este tipo de sesiones, y algo que me encuentro cuando estamos hablando es que casi siempre me dicen, bueno, Mara, es que yo creo que no soy muy sexual, y yo siento que esto de que ellas mismas se consideren que no son muy sexuales es muy alarmante, porque está hablando precisamente de esa brecha que hay en la intimidad, de lo que estaba mencionando antes, de que ahora mismo se está alimentando un modelo sexual que ha dejado el placer de las mujeres completamente fuera y ha puesto el de ellos en el centro, pues a base de series, películas, novelas, la pornografía que les está diciendo que sus deseos y sus fantasías se tienen que cumplir. Entonces, para mí no es que no seamos sexuales, sino que nos aburrimos como una ostra, porque es que no nos estimula para nada la idea de participar en un encuentro como algo secundario y no como las protagonistas, que es como deberíamos vernos cuando tenemos sexo. Exactamente, que ao final tamén nos educaron, non, como mulleres complacientes, a ver que lle gusta a eles, pero que nos gusta a nós, como decilo, como pedilo, como dialogar, non, e que eles interveñan nese diálogo, nese acompañamento para que sexa un encontro sexualmente agradable para ambas ou as persoas que sean nese momento. Pilar, responde a esa pregunta se podes, cunha mirada cara ao futuro. A mí parece que un límite claro ten que ser que as mozas, sobre todo, non poden seguir mirando o modelo na pornografía, porque elas tamén a ven, e imitan ese modelo, buscan ese modelo que a elas, ao final, non lles aporta nada, por eso dicen que non son sexuais e por eso se sienten tan mal. Entón, creo que o límite claro está en decirlles con claridade que non pode ser ese o modelo, e que esta sociedade xere lugares e formación onde elas que señan referentes, onde elas podan ver, vale, onde elas poden ver cales poden ser o modelo, que teñen que buscar,
como teñen que buscar ese sentirse sexuais. Eu creo que ese debe ser o límite. Por unha parte, facer modelos que agora non existen, que teñan recursos que agora non existen, e por outra parte, que sexa claro o límite de que a pornografía non pode ser o sitio onde elas miren. Eles tampouco, por suposto, pero elas me parece todavía muitísimo máis grave, ¿no? Que busquen ese modelo para complacelos a eles. Pois moitas grazas, Pilar e Mara. Super interesante todo o que estáis dicindo e todo o que poderíamos seguir falando. Voulle dar paso a miña compañera Miriam, que vai falar ou preguntarlle a Mara polo seu libro, que de verdade mercadeo, e ledeo todas. Bos días. Gracias. Pois nada, eu son Miriam, como xa falaron o mes pasado, a miña sección basicamente é de recomendarvos un libro. Normalmente falarei vos eu do libro, pero claro, é que esta vez temos aquí a autora, entonces nada, Mara, fálanos, véndenos, dinos por qué temos que ler isto. Pues muchas gracias, Miriam, por escoger mi libro. La verdad es que cuando yo conocí a mi pareja actual, me sorprendió mucho que por primera vez estaba con un chico al que no le tenía que explicar qué era el feminismo, cosas básicas de feminismo, cosas de cómo tenía que funcionar una relación para que fuera igualitaria. Y yo pensaba, ojalá hubiera más hombres como él, y siento que de ahí vino un poco la idea de hacer este libro, porque para mí era como, bueno, mira, si yo, si voy a conocer a otra persona, que sea como, puedes leer esto y luego vemos, y ya después de que lo hayas leído, si tienes dudas, podemos debatirlas, pero al menos que tengas como unos conocimientos básicos, porque considero que es algo imprescindible, porque ellos no han hecho ese esfuerzo. Nosotras hemos hecho mucho la tarea de leer, de plantearnos qué estamos haciendo, de construirnos, pero ellos no. Pero sí que es verdad que yo lo que quería era escribirlo desde el cariño y el humor, pues para que se entendiera que no iba en contra de los hombres al título individual, sino en contra de un sistema que al final nos sigue colocando a hombres y mujeres en diferentes alturas. Exactamente. Non sei se Miriam tes algo máis que engadir. No, a verdade é que todo o que dixo é que eu cando o lín foi, non sei, o sea, pareciume de verdade unha guía moi guai. Xa non só incluso para regalarlle a un home, sino para nós mesmas, o sea, non sei, de verdade, o sea, a miña nora boa, de verdade, non o conocía, o sea, eu conocíente por Sara, e bueno, agora xa, nada, son a túa fan por sempre jamás. Creamos rede. Sí. Bueno, Mara, Moitas pois, grazas. millóns de grazas por estar connosco hoxe, te despedimos, vamos a asinar por ti logo que temos a túa fotografía no noso querido álbum, e nada, de verdade, millóns de grazas, seguimos facendo comunidade a través das redes contigo, e de verdade, graciñas polo que estás facendo, sigue connosco e sigue na comunidade Intensas. Gracias a vosotras y nos seguimos viendo en la lucha feminista, compañeras. Un besito. Grazas. Mara, eu leereite e además recomendarei nun clube feminista que temos aquí para que seña a próxima lectura. Ay, qué riquiña, Pilar. Moitas gracias tamén. Libro líder en Galicia mañá xa. Sí. Gracias ao programa. Nada, vamos a darlle paso para rematar a noso compañeiro Dani. Como sabedes, el non estivo connosco noutro programa. Bueno, como decimos, outono, nos poñemos pachuchos. Pero nada, Dani, de que nos vas a falar hoxe? Bueno, hoxe vamos a facer aí unha serie de recomendacións de música para escoitar nestes días, porque, bueno, ao final as expresións artísticas tamén sirven de altavoz para este tipo de problemáticas. Está moi ben que por medio da cultura se intente divulgar tamén certos valores ou certas problemáticas que temos. Claro, esta lista podría ser infinita porque hai moitísimas cancións, tanto de mulleres como de homes falando desta problemática. Quizáis fagamos unha lista de reproducción, non, para poñer aí nas redes sociais, e que a xente poida escoitalas máis nun día como hoxe. Eu escollín 5, podría ser moitas máis. Comezamos cunha de artista Conchita que se chama Por las veces, que é unha canción moi íntima. Trátase dun exercicio de autorreflexión na que a cantante revisa todos os momentos do seu pasado, nos que non se escotou a si mesma, se subestimou. Bueno, seguro que vos soa perfectamente esta situación. É un tema bastante lixeiro, así de pop tranquilo, para escoitar así tranquilamente. Despois Rosalén, que seguro que todos a coñecedes, La Puerta Violeta, que é un himno fondamente simbólico e feminista, que narra, a través de metáforas,
a opresión que tedes as mulleres, a represión emocional e a violencia de xénero. Tamén un tema así bastante tranquiliño. Despois, como quería meter así cousas de diferentes estilos, collín de Delaporte unha canción que se chama Clap Clap, que a nivel lírico tamén denuncia a opresión e rexeita a voz que a quere silenciar, non? Musicalmente é unha cousa máis electrónica, máis bailable, porque tamén ás veces este tipo de temáticas inducen a facer así cancións tranquilas ou cancións máis reflexivas ou tal. Está ben tamén que sexan cancións que podes bailar na discoteca. É que se non bailas non hai revolución. Efectivamente, xa basta de, bueno, pues de temas de reggaetón e de cousas así, bueno, pues tamén se pode meter mensaxe feminista nas cancións. Reggaetón con clase, claro. E despois outra que me gustou especialmente, que é de Vivir Quintana con El Palomar, que é un coro de mulleres, que se chama Canción sin miedo, que é un himno tamén superpotente, que articula a urxencia e a dor da violencia de xénero. A canción, digamos que é modo cantautor, unha guitarra, unha moza cantando e o coro apoiando. Faiseme moi interesante esa mensaxe da propia sororidade das mulleres, non? Que ao final é unha muller que narra a liña principal da canción, pero logo hai 20 mulleres que están acompañando a mensaxe con moita forza. É unha autora mexicana, se non recordo mal, e ali, bueno, pois as cousas tamén están un poquinho máis verdes que aquí, e tamén é moi interesante esa visión, non? Como esa vista ao pasado do que había antes aquí. Despois, para terminar, así algo un poquinho máis flamenquito, por cambiar así un pouco de estilo, de Lourdes Pastor, Las 13 Rosas, que é unha canción que homenaxea cas 13 rosas como símbolo a todas as mulleres que durante a guerra da dictadura franquista foron torturadas, encarceradas, violadas, etc. É unha canción pois, que forma parte da película documental Las cartas perdidas, que fala sobre este tema, e tamén é pois, eso, moi intensa polo tema do flamenco, que bueno, sempre dá así moita proxección. Recomendamos totalmente este documental porque é moi interesante aprender de onde vimos para saber onde estamos. Moitísimas grazas, Dani, a verdade é que é super interesante a elección e repito, de verdade, que escoitade todo o que vos diga el nesta sección, porque a verdade é que mente maravillosa tamén. Pois, moitísimas gracias, Pilar. Nos vas a deixar aquí unha mensaxe, non? Cara ao futuro, cara a mirada que temos que pôr. Quen é esta persoa que estará aquí? Pois é unha nena en este momento, pero en todo caso a frase que eu quero deixar para hoxe é enfrontando a vida cun sorriso por bandeira. Que bonito. E que ao final, como decides, non? Creo que ao final facer rede, facer comunidade é iso que acabas de decir, non? Non podemos loitar de forma individual, eso di unha das cancións de Dani, non podemos loitar sen vivir e sen ver as realidades das outras, non? Aquí tamén falabas dunhas cancións de mulleres encarceladas e creo que tamén non son outras das grandes esquecidas, non? A veces no movimento das mulleres prostituídas, é dicir, habría moitísimo do que falar. Pois nada, Pilar, Miriam, Dani, de verdade que bonito este programa, que revolta quedo, pero que alegría a ter vos aquí. Que ben. Pois nada, grazas de novo a Radio Ames Radio por darnos este espazo de encontro, este espazo donde ser intensa significa comezar a conversa, e nada, por un feminismo anticapitalista, antirracista, transincluyente, por supuesto, que nos inclúa e que nos protexa a todas. Nada, seguimos sendo intensas, seguimos creando comunidade en redes, seguidnos en TikTok, en Instagram, e nada, moitas grazas a todas por escoitarnos, esperamos mellorar, esperamos seguir falando, esperamos seguir creando conversa, vervos a todas na nosa comunidade intensas.